Imos que a formación deportiva. O Natural Sport vive o seu soño olímpico con todas as prazas completas. 160 taekwondistas chegados de diferentes puntos de Galicia, España e Europa adestran en Ribeira esta semana. Esta semana arrancou unha nova edición do soño olímpico do Natural Sport, a 17ª entrega desta cita que se converteu nun referente no mundo do taekwondo. As instalacións do camping Ría da Rosa 2 en Ribeira acollen un ano máis este campus de adestramento que ten todas as prazas cubertas. Son 17 anos no que, logramos unha vez máis encher o campamento. Son 160 deportistas de diferentes partes do mundo, de Italia, de Francia, de Bélxica, de Portugal, de toda España, algún alemán, como non, de dos clubes máis prestixiosos de toda Galicia. E conta tamén cun corpo técnico de alto nivel. Nós somos os da casa, non sei se somos de alto nivel ou non, os rapaces vámonos situando nos mellores campeonatos, este ano con presencia en campeonatos do mundo sub-21, en europeos absolutos, en europeos junior, en europeos cadetes. Tuvemos a suerte de poder ir colocando deportistas en diferentes eventos de máximo nivel, pero como non, tamén debemos recordar que contamos con Jawad Achat, coach olímpico e medallista mundial en dúas ocasións, o seu irmán Bader, que tamén é dúas veces medallista europeo, este ano ven a botar unha man. Ademais, os irmáns Juan e José Fernández forman parte do equipo de adestradores, ao igual que o staff do Natural formado polo propio Martínez, por Raúl Bouzas, por Adrián Jiménez, por Osiris Romai e por Pablo Carou. O taekwondo é o protagonista do soño olímpico, pero está formado por máis actividades. Temos o grupo dividido en dous, máis ou menos 80 deportistas por grupo, para non sobresaturar demasiado o recinto de adestramento. Cada grupo ten dúas sesións diarias de adestramento de hora e media, de 90 minutos, e logo durante o día repartimos diferentes talleres de flexibilidade cas novas tendencias, talleres de psicología deportiva. Para os máis pequenos temos todo tipo de talleres de manualidades, de coñecemento do medio, do entorno natural, xa que o camping Ría da Rosa 2 está nun entorno que é maravilloso, en plena natureza, rodeados de montes, rodeados de río, é unha maravilla. Esta cita coincide en plena celebración do 30 aniversario da creación do Natural Sport, polo que o 2026 está a ser moi intenso para o club. Xa que adquirimos o compromiso interno de intentar facer un acto conmemorativo cada mes. O mes de xuño foi tremendo, que a visita da selección nacional adestrando aquí unha semana, despois a visita da olímpica Adriana Cerezo, despois a visita dos olímpicos Gabriel Mercedes e o coach olímpico Mustafa Aku, que estuvemos casi 21 días, pero de intensidade máxima. Ahora empezamos xullo, saca a semana de soño olímpico, que intentamos sempre dar o mellor de nós, e incluso este ano facendo unha referencia a este 30 aniversario cunha camiseta de agasallo conmemorativa para todos os participantes. O soño olímpico cumpre un ano máis e o fai como un referente do taekwondo nacional e internacional.